O alcalde Xoán Xosé Dieste comprobaba esta mañá o resultado dos traballos de baleirado que se están a levar a cabo no interior do Pazo. Segundo el, trátase do paso previo á súa rehabilitación, unha actuación necesaria debido ao seu estado actual de abandono. Trátase dunhas obras presupostadas nuns 36.000 euros, nas que o Concello segue estritamente os ditames da Dirección Xeral de Patrimonio, evitando danar as estruturas e os elementos de valor existentes no Pazo, ou tratarse dun lugar protexido, especialmente a Torre de Goiáns, declarada ben de interese cultural. Evidentemente este proxecto baleirado está avalado por patrimonio, está supervisado por o noso arqueólogo, como ben dixen, vaise a 36.000 euros, é unha obra, claro, máis cara do normal, porque todo isto que temos que facer cunha delicadeza extrema, ir apartando materiales a materiales para non deteriorar ningún elemento e conservar tamén o máximo que se poda as estructuras, as paredes, as columnas, e non é chegar aquí con unha excavadora e veña, tirar para sacar basura, non, iso é o que vai facer minuciosamente. O alcalde incidiu tamén na importancia do proxecto de rehabilitación valorado nun 1.000.000 de euros e os usos futuros que se lle pretende dar a este espazo, de indubidable valor cultural e medioambiental, que unha vez rematada a súa remodelación, poderá seguir sendo disfrutado por todos os boirenses. Evidentemente hai que ter unha planificación, nos queremos que a finca de Goiáns protexela ao máximo, non? Que sea patrimonio, etnografía, historia, fauna e vegetación que vamos a contemplar todos, salvo uns 12.000 metros que pretendemos que da finca, que moi alonxada aquí na outra punta, onde non generará ningún impacto, non? Será realizado, si se chega a realizar esa residencia, que eu espero que sí, de forma acorde ao que é o Pazo de Goiáns. Non pode, evidentemente, ten que ser acorde e armónico e sintonizar co entorno. E aquí ainda temos moito que gastar. Nós se queremos facer o proxecto completo do que desexamos para que este quede como unha joia, que é o que se merece Boiro, pois nos farán falta 6 millóns de euros.